Son de unha peña madridista que temos aquí no concello de Culleredo, a xa famosa peña madridista San Miguel de Culleredo, por certo, unha das máis veteranas de toda Galicia, que estes días estivo de aniversario. Precisamente foi o pasado xoves cando cumpría xa 44 anos de idade, 44 anos de vida, porque foi fundada no ano 1982. Para que nos fale de como foron estes anos, temos en comunicación telefónica a un integrante da súa xunta directiva, en concreto ao seu secretario. Abraham Seijas, que tal? Boas tardes. Boa tarde, Óscar. Boa tarde a todos. Que tal? Bueno, a Peña Madridista San Miguel de Culleredo estivo de aniversario, aproveitando estes días en Semana Santa, e xa son 44 anos de historia, moitos e con moitas actividades sempre. Pois sí, 44 anos desde aquel 1982 no que foi fundada, como cada 2 de abril, que así o rezan os estatutos da nosa peña, bueno, é un día histórico para celebrar, aínda que a celebración sempre se pospón para alrededor do 29 de setembro, ¿no? do día do patrón de San Miguel. Pero, bueno, foron 44 anos de, como digo eu, de estar orgullosos, porque, como ben decías, somos a peña 269 das máis de 2000 e pico que ten o Real Madrid. Somos unha das máis históricas e das máis antiguas de Galicia, non a máis antigua, pero si das máis con máis trayectoria. Por aquí pasaron prácticamente todos os presidentes habidos e por haber dende o falecido Santiago Bernabéu, que non chegou, pero pasaron todos grandes figuras, e eso creo que é un dos orgullos máis grandes que ten, sobre todo o presidente, o vicepresidente, a xente que, os fundadores realmente da peña, non? A xente, os socios que viviron aqueles anos. A min tamén me tocou vivir moitos deses anos, e por suposto que estou moi orgulloso deso, non? Bueno, traballando día a día, pois vendo os partidos, xuntándonos para ver os partidos na sede local, facendo excursións, facendo cenas, comidas de celebración, asistindo cando ven algunha das seccións do Real Madrid, non só agora dende que baixou por a segunda, pois o primeiro equipo non ven a Coruña, pero bueno, tratamos de seguilo, pero sí o Castela cando ven aquí cando lle toca xogar aquí na zona, ou o femenino, ou o baloncesto, non? Que hai pouquiño pois aínda levou un golpe aquí no primeiro partido do Leima Coruña, na primeira categoría. E bueno, apoiando e animando e facendo grupo, pois porque últimamente tamén temos que dicir que cada vez somos máis, volvemos a crecer moitísimo en socios. É verdade que hoxe en día cas novas tecnoloxías, as redes sociais, a internet, pois temos máis alcance, chámanos moitísima xente preguntando pois para facerse socio, para conseguir entradas para ir a ver o Real Madrid o Bernabéu ou en algún desplazamento. E a verdade é que moi orgullosos e moi contentos porque a peña siga tendo esta gran vida que leva tendo durante 44 anos. Unha peña que, como nos comentas, ten moitas actividades ao longo de todo o ano e que ronda, cantos sodes agora? O centenar de socios, andades por aí? Máis de 100, sí, máis de 100. Agora mesmo voltamos a pasar con diferencia a barreira dos 100, e cada día máis, estou recibindo peticións de información para facerse, porque, como digo, somos prácticamente da comarca, somos a única peña histórica. Hai outra peña que se fixo hai uns anos aquí tamén en Cambre, bueno, aí en o Temple, pero somos a peña de referencia, digamos, histórica na comarca. Entón, pois, a xente daqui non só de Culleredo, sino da cidade da Coruña, dos alrededores, pois
sempre nos chaman e se ponen en contacto con nós, non? Para poder vivir o madridismo que se pode vivir en calquer lugar do mundo, en Culleredo se está a vivir, vivilo en primeira línea, acompañado dos madridistas, non? Bueno, dicías antes que por esta peña pasaron xogadores e tamén presidentes, prácticamente de todas as categorías e sobre todo pois os máis chamativos, os que teñen máis renome nos últimos anos. Non sei se eu estaba lembrando unha foto, a ver a que facerlle de novo ese agasallo a Florentino, ese búho da sorte que xa se entregou de novo. Sí. Perdoa por cortarte. O tema do búho, sí, o tema do búho que se lle entregou a Florentino non foi o primeiro. A verdade é que o primeiro búho entregouse no ano 2002, a 3 días antes de chegar, de ir a xogar a final da novena Copa de Europa en Glasgow, aquela da famosa volea de Zidane, que quedou aí, bueno, entre os goles da Champions, non? Pola beleza do gol en sí, estética. Desde esa, cada vez que entregamos un búho, díxeno en algunha canle nacional de televisión, despois da última Champions que conseguimos en Londres, se lle entregou o seguinte foi a Ramón Calderón, cando foi presidente do Real Madrid, e o terceiro foi a Florentino Pérez. Imagínate se lle dou sorte ao equipo que desde esas creo que levamos 5 Champions máis, creo. Se non, 6 Champions máis levamos, non? Despois tamén tuvemos a Raúl, que tamén quedou se iba a entregar xusto o 15 de marzo, confinaron o día 14, non se puido entregar, e 2 anos despois entregouse a Raúl González o día que veu a xogar contra o Deportivo, contra o Deportivo co Castela. Gañamos 2 Champions máis. Agora está pendiente de entrega, que tamén se está facendo de rogar, a Emilio Butragueño, que foi o último nomeado polos socios. A intención era entregalo antes de finalizar a Champions. Esperemos que o podamos facer, porque cada vez que entregamos un búho cae a orejona, como bien por aí. Entonces é unha tradición que tamén queremos seguir levando adiante, porque, bueno, aquí en Galicia sabemos que hai xente que cree que as meigas sabelas ailas, entonces vamos a creer un pouco nesa superstición para a hora de entregar eses búhos da peña, ese búho da sorte, para ver se voltamos a ver levantar a orejona outra vez. Pois haberá que darse presa entón este ano a ver se é posible entregarlle ese búho a Emilio Butragueño este ano mesmo, porque agora mesmo que a Liga xa se perfila complicada para o equipo, para o Real Madrid en esta tempada, pois haberá que aferrarse a Champions. Mira, aí vou decir que todo o que parece complicado para o Madrid non é, porque estámoslo a ver, non é porque sexamos o Madrid, pero estámoslo a ver ano tras ano, cando parece que todo está perdido, que todo está morto, non sei que pasa, que parece que resucita, e ao final pois se poden alinear todos os astros, pódese conseguir calquer cousa, non? Porque estamos acostumbrados a verlo, as remontadas en 2 minutos, os milagros eses que non sei de onde saen, pero que a veces pasan. Pero sí, bueno, a ver, é certo que a Liga, pois, sobre todo vendo o último tropezo deste fin de semana, sí é verdade que parece a priori que está un pouco máis difícil, non? Porque ainda que hai que xogar contra o Fútbol Club Barcelona no partido de volta da Liga, pois son 3 puntos, pero quedarían ainda 4 puntos de ventaxa para o equipo catalán. Pero, bueno, como creemos na Champions, porque todos os anos a Champions parece que nos motiva, que vai dentro da genética deste equipo ou deste club, pois vamos a intentar darlle o búho a ver se lle dá sorte para que veña das 16 para aquí, para España, non? Pois quedamos pendentes desa entrega do búho da sorte da Peña a Emilio Butragueño, e por certo, ademais falando, hoxe hai partido contra o Bayern de Múnich, se vai a poder visionar ali na Peña.
Por suposto, todos os partidos televisados do Real Madrid, todos están se visionan dende o local social da Peña. E hoxe estaremos aí, obviamente. Estaremos aí, pois, que a ilusión e que as ganas que temos todos os partidos, pero sobre todo porque é unha final anticipada ante un dos equipos máis fortes históricos na actualidade desta competición en Europa. Bueno, pues tentando que o equipo recupere esa imaxen que tiña os últimos partidos, dar outra vez a campanada, porque, repito, cando o camiño é máis difícil, parece, non sei por qué, pero parece que se activa aí un chip e que todo é posible, non? Pues todo un clásico europeo, unha rivalidade histórica, ese partido que me xogaran hoxe o Real Madrid e o Bayern de Múnich no Bernabéu. E, por certo, antes de rematar, Abraham, tamén dicíamos ao principio que esta celebración este ano a Peña cumplía o pasado xoves 44 anos, e xa estades aí argallando algo, non? Preparando algo para o 45 aniversario. Bueno, estamos preparando para o 44 primeiro, pero xa con vistas ao 45, porque creemos que pode ser unha data especial, a cinco anos das bolas de ouro. Bueno, podría ser un ensayo, digamos, para ese gran día, si chegamos alá e podemos disfrutar e ver, para todos os socios e socias. Bueno, sí, estamos aí a ver si facemos algo especial, porque a xente di, esta é a Peña do Real Madrid, unha Peña do Madrid, pero a Peña do Real Madrid leva o nome de Culleredo, o estandarte de Culleredo, por toda España, por todos os lugares onde vai. Orgullosos de ser do Real Madrid, pero tamén super orgullosos de ser de Culleredo e de pertenecer a este municipio, a este pobo, non? Por suposto que o que podamos facer en beneficio noso, pero tamén en beneficio do noso pobo, pois é importante, e sempre queremos nelo. Entón, pois algo estamos aí a ver si logramos sacar adiante algo bonito e especial, que tamén poña a Culleredo un pouquinho tamén máis no mapa, que xa o está, pero que sempre vou presumir estar orgulloso de ser da terra de onde un é. Pois quedamos aí pendentes desa celebración e xa despois do verán deste 44 aniversario, a ver que nos sorprende para o 45, e tempo teremos para falar xa en 5 anos máis do que será seguramente unha gran festa coas bodas de ouro, como nos comentabas, con ese 50 aniversario. Abraham Seija, secretario da Peña Madridista San Miguel de Culleredo, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. Gracias a vos por acordarse de nós, gracias ás felicitacións e gracias a todo o mundo por escoitarnos, decide que aquí estamos, que o que queira, o que sexa madridista que nos busque, porque estamos abertos aquí a recibir a todo o mundo, sobre todo a xente de Culleredo. Pois un saúdo, falamos máis adiante. Vale, muchas gracias. Hasta logo.